A 15 de xaneiro que manda en Vilanova son eles. Os callos son unha tradición polo San Amaro que nin a COVID-19 puido cancelar. Nas terrazas dos establecementos vilanoveses, moitos veciños mantíñanse hoxe fieis á súa cita de tomar o vermú na compaña dunha saborosa tapa de callos. Menos mal que nos permitiron abrir as terrazas e con este día espectacular que está, pois había que aproveitar. Na tradición, sí señor. E hai que cumplirla, a raja tabla. Facía tempo que non, por traballo, que non podía disfrutalos. Este ano, despois de como 4 anos, hoxe é a primeira vez que podo disfrutalos. Despois de tanto tempo, é verdade que están moi ricos. Todos os 15 de enero hai que probar os callos. Sexa polo santo pola data, os veciños presumen dos seus callos, polo que nos contan a receita é inmellorable. Están buenísimos. Hay nos que ir a probar. No, bien, tienen el puntito perfecto. Ideal, moi bien. Nós xa probamos de 2 establecimientos diferentes e están moi bons. A verdade é que moi ben, non sei se é por este soleciño, aproveitar estes últimos rayos de sol ou por que, a verdade que estaban moi bons. Están moi bons, a verdade que están moi bons. Non hai nada que decir, todo perfecto. Moi buenos, pasa que se acaban rápido. A cita deste ano, comentan os veciños, serve tamén para apoiar os establecementos hostaleiros da localidade. Claro, obviamente, xa que esta cosa pois tan difícil, polo menos aportar o graniño de area. Son os que levan a culpa, os bares non o teñen. Precisamente, algúns establecementos adaptáronse á nova situación cun servizo de recollida no local ou mesmo con reparto a domicilio. O típico takeaway que lle chaman agora, e máis nós prestamos un servicio a domicilio que porta a porta, vale? Temos varias encargas, sobre todo pos municipios colindantes, que son Cambados, Villagarcía tamén chegamos, que nos encargaron algunha ración. E a resposta non podía ser mellor. De feito, nós este ano tiñamos previsto facer 10 kilos menos que o ano pasado de garbanzo, e a última hora fixemos 10 kilos máis. É dicir, que en total de kilos de garbanzos temos feitos 26,5. A tradición di que despois de escoitar a misa de San Amaro hai que quentar o corpo cuns bos callos. Nin a pandemia puido con este ritual.